que o Partido Popular está dándose conta de que ten un problema en Galiza moi grave, porque efectivamente as súas políticas están facendo que a xente viva peor. E nestes 2 últimos anos o que vemos é un exercicio de propaganda terrible neses ámbitos, pero é que a realidade sigue sendo a mesma, porque hoxe a xente ten máis problemas de acceso á vivenda que hai 2 anos, moitos máis. Por lo tanto, isto é a responsabilidade do Partido Popular. Hoxe temos un deterioro da sanidade pública que é maior, porque é que os problemas cada vez son máis grandes. E o PP pode intentar botarlle a culpa a Madrid, pero todo o mundo sabe que a responsabilidade da xestión sanitaria está na Xunta de Galiza. Igual que todos e todas sabemos que lle recortou 1.600 millóns de euros a atención primaria e que por eso hoxe temos lista de espera para poder ir ao noso médico de cabeceira, que é unha auténtica barbaridade. E pretenden normalizar isto. Entón, eu creo que o Partido Popular é consciente de que se está agotando o seu ciclo e, bueno, pues está facendo un exercicio de propaganda a ver si intenta convencer os galegos e galegas de que agora vai facer o que non fixo en 20 anos. Eu creo que isto tampouco lle cola, entre outras cousas, porque cando non hai vontade real para cambiar a situación, pois o problema é que a situación é que os problemas van a seguir.